Profesionalidade e popularidade na obra de Castelao. Castelao axa na realidade popular o ideal da humanidade. Descobre a elegancia do popular, a elegancia de sabela. Nisto, moi poucos escritores galegos o acompañan. Mas entre eles há un arousano como Cabanillas, que entoou a antífona da cantiga. Musa do mar de Arousa, sereia de ollos verdes e ledos. Sabela non enveleceu. Se o escritor a encontrou transformada polos traballos e os anos da súa vida. Cando el embarcou no porto de Rianxo entre estrancio dos foguetes, tal encontro tivo lugar no mundo suxeito á escrevatura do tempo. Mas a sabela moza é a mesma obra de Castelao. Eternamente renovada, que nos forza con o seu envelo inaccesíbel. A comuñón ritual como a grasa popular da prestancia rítmica e a simpatía fraterna. Non nos decidiremos a dogmatizar. Mas non extrañamos que moitos, quizá nós, saúden en Castelao ao primer prosista da literatura galega.